Buenas tardes. Escoítase. Dende a Asamblea Feminista Paxaretas lamentamos un novo acto de terrorismo machista na Galicia, concretamente en Valga. O pasado luns, a primeira hora da mañán, un home cometeu un triple crime, asesinando a súa exparella Sandra B. J., de 39 anos, a irmán desta, Alba B. J., de 27 anos, e a nai de ambas, M. J. F., de 57 anos, disparando contra elas diante dos seus fillos, de 4 e 7 anos. En escasas 24 horas, foi detido un home en Madrid por apuñalar a súa parella de 31 anos, en presencia das súas fillas de 8 e 10 anos. O verán do 2019 recordarase no Estado español como un verán moi negro. Os informativos están cheos de agresións machistas, pais que asasinan as súas fillas e os seus fillos para causar maior sufrimento, pederastia, trata, desaparicións, asasinatos, chantaxe, extorsións, ameazas, acosos, agresións, manadas, violacións e un longo etcétera. Os seus titulares din que aparecemos mortas, mas non, estamos a ser asasinadas. No pasado mes de xullo, cada dous días, unha muller foi asasinada. Isto xa non é unha alerta. Declaramos a emerxencia feminista. Contamos cun sistema xudicial patriarcal que dubida das declaracións das víctimas, culpabilizándoas e protexendo os agresores. Sentenzas en sentido, que nos envían unha mensaxe clara a todas. Nin os vosos corpos, nin as vosas vidas vos pertencen. E a pesar desta emerxencia, seguimos nunha sociedade totalmente patriarcal, que nos quere sumisas e caladas, asumindo que estas cousas pasan e sempre pasaron. Basta xa, non hai tempo, non se pode seguir normalizando esta situación. Non se pode seguir condeando as mulleres a vivir nun terrorismo machista. Un terror que se mete por todos os recunchos do noso día a día coa dúbida constante de quen será a seguinte. Botamos en falta a máis de 1000 mulleres asasinadas desde 2003. Botamos en falta a todas as que non foron contabilizadas. Botamos en falta a todas as que xa non están. Botamos en falta a liberdade das que foron, das que están sendo agredidas e das que día a día pasamos medo polas rúas porque non hai espacios libres de violencia machista. Por todo isto, repito, declaramos un estado de emerxencia. Unha vez máis, o movemento feminista érguese para exixir que se respeten os nosos dereitos, que están en mans dunhas institucións que non nos representan. Basta de mirar para outro lado. Exiximos responsabilidades de Estado. Non podemos permitir que aqueles que queran agredirnos teñan espazo e poder. Isto é o verdadeiro terrorismo de Estado. Berramos contra a normalización, berramos contra a indiferenza, berramos contra a pasividade mediática, pasividade social e pasividade política. Berramos porque xa non queremos máis minutos de silencio. Berramos, sí, e o facemos moi alto. É unha emerxencia. É un berro contra a violencia, un berro contra a injustiza, un berro contra a barbarie, un berro pola liberdade, pola equidade e un berro pola sororidade. Contra a violencia machista, loita feminista. Queremos comentar que debido a emerxencia feminista convocada a nivel estatal polos colectivos feministas por todos os casos que aconteceron este verán tan negro convocarase unha manifestación nocturna o vindeiro venres día 20 ás 9 da noite en Vigo. Dende a Asamblea Feminista Paxaretas animamos a todos os veciños e veciñas de Redondela a participar con nós e formar parte desta noite violeta tomando as rúas de Vigo co Movemento Feminista Galego. O inicio da manifestación será na Praza da Pedra, percorrendo distintas rúas de Vigo ata rematar no lugar de partida. En canto ao transporte, para acudir á manifestación, colleremos o autobús González ás 8:45 na parada de Biblos, aí en diante en Ernestino Otero. A volta, ao non haber autobuses a estas horas, repartirémonos en taxis
ou nos coches privados. Xa para rematar, dicir que se acordou co resto das asambleas feministas levar vestimenta negra con algún pano, brazalete ou detalle lilá, ademais de linternas ou móviles cun papel violeta para alumear as rúas desta cor. Esta é...